Desde o Concello de Cervo queremos informar de que xa están en marcha as actividades do Plan de Redución do Abandono Escolar, un plan que impulsa este goberno local e para o que xa temos solicitada unha subvención á Consellería de Educación. Un programa dirixido á mocidade, que aínda está aberta a súa inscripción. Hai que destacar que son moitas as actividades que se desenvolven e que están pensadas para diversos tramos de idade e tamén de colectivos. Por unha banda, ofrécese o programa Recupera, un programa que vai dirixido a alumnos de terceiro e cuarto da ESO e de PCPI, co que se pretende axudar a adquirir técnicas e pautas de estudio para mellorar o rendimento escolar. Ademais, tamén están en marcha o programa Reacciona, un programa con obradoiros diversos para aprender novos oficios que nada teñen que ver cos traballos tradicionales como alternativa de empleo. E un terceiro lugar podemos destacar o programa Reengánchate, no que se ofrece un punto de apoio e un punto de orientación ás familias, e no que cabe destacar a Escola de Familias, un lugar de encontro para pais e nais no que compartir experiencias e buscar solucións aos problemas máis cotidianos. En definitiva, que consideramos que este plan de reducción do abandono escolar pode ser moi útil e moi proveitoso para axudar e motivar aos estudiantes a continuar cos seus estudios ou a buscar unha salida profesional alternativa e adaptada aos seus gustos e necesidades.